Fixérase xa de noite cando chegamos á fronteira. A nosa esquerda, algunhas luces aquí e acolá, sinalaban que máis aló do silencio angosto dos baluartes e das garitas das sentinelas, a lensa do Miño aínda cardaba vida por detrás dos aparellos da guerra. Pero non nos detivemos naquela última vila de Portugal. De feito, fixerámolo camiño a longa travesía do país sempre cara ao norte, apenas coas paraxes necesarias para repostar gasolina ou procurar algunha cousa lixeira que comer e beber. Na memoria dos anos, gardo viva a lembranza daquela viaxe casi real, cruzando aldeas, vilas e cidades, unha loita extenuante contra os punteiros do reloxo. En 3 ou 4 ocasións, estiveramos a piques de non poder continuar a carreira. O noso vehículo semellaba non dar máis de sí. Porén, fíxome ver de contado que estaba disposto a seguir adiante, fose como fose. En automóvil, en tren ou incluso andando, o maior Pimenta non estaba disposto a perder aquela partida polas boas. Houve un momento no que suxerín procurar axuda, alertar a Garda Nacional ou... Non había gardiáns á vista no exterior do edificio, apenas iluminado. Asexando na penumbra, o maior Pimenta non tivo ningunha dúbida. Quedáballes moi pouco tempo para actuar. Aquilo podía suceder dun momento para o outro. Estaba ben claro que toda a mudez da escena viña anunciar as beiras da traxedia. Pero, que? Ningunha palabra. O maior Pimenta apuntoulle coa pistola na tempo ao primeiro dos gardas. Freitas dun golpe seco librouno do outro. Unha voz e deixote seco. E os outros gardas, onde se meteron? Que máis hai no edificio? E non me veñas con que estades sobre os dous, porque che poño a fritir os miñolos. Creo que non hai ninguén máis, maior, polo menos nesta parte do pazo. A xente do servizo debe de andar pola cociña ou nas outras dependencias. Rápido! Pimenta empuxou o garda polo corredor adiante. Lévanos de contado onde a súa excelencia, e coida ben de que non se veña a cabeza ningunha pravada. Sentado nun mexedor, o libro aberto sobre as pernas cruzadas, a súa excelencia, o señor presidente do Consello de Ministros, deixárase gañar pola modorra dunha soneca lixeira. Ninguén máis estaba no salón. O lume da chiminea tinxía de vermellos e ocres as cores apagadas das cortinaxes. O maior Vitorino Pimenta achegouse onde a él. Logo petou suavemente no brazo dereito de Salazar. Excelencia, por favor. Quen? Excelencia, por favor, son o maior Vitorino Pimenta. Ten que vir connosco, aquí corre moito perigo. A persoa que me acompaña é... Pimenta apenas dubidou uns segundos. Trátase do tenente Fernando Freitas, excelencia. Estamos por completo da súa parte. Quero dicir que vimos aquí para axudalo. Ten que confiar en nós. Pero que o que está a acontecer, maior? Que o que pretenden vostedes? Onde están? De socato, como impulsado por algún oculto mecanismo, o todopoderoso ditador dos destinos portugueses fixo ademán de erguerse. Anota Freitas no seu depoimento. Durante segundos infinitos tiven a sensación de que todo aquilo, toda a nosa viaxe, a carreira contra o reloxo por parte do maior Pimenta e miña, ia rematar en desfeita. Porén, Salazar deixouse estar no mexedor, non alterou o ton de voz. Logo, devagar e firme, como se estivese a pronunciar un discurso, ordenoulle a Pimenta que lle explicase nítidamente e canto antes que clase de perigo era aquel do que polo visto viñamos salvar. Pero non comprendo. Eu estou precisamente aquí a agardar polo generalísimo Franco. Trátese dunha cita en segredo que ambos concertamos. O generalísimo Franco non vai acudir a este encontro, excelencia. E máis, coido que nin sequer este informado de que vostede está aloxado esta noite aquí. Os membros da conspiración alteraron as datas previstas. Hai traidores entre nós, mais tamén en Madrid. Eles contan con que cando o caudillo chegue dentro de 2 días, daquela xa será demasiado tarde. O seu plan consiste en secuestralo, incluso en matalo a vostede, excelencia. O tempo pretenden facerse tamén co poder en Lisboa. É por todo iso que compre que saiamos daqui canto antes. Non foi necesario insistir máis, segue a notar Fernando Freitas. Antonio de Oliveira Salazar atendeu de contado os mandados de Pimenta. O garda ao que o maior apuntara pediu axudarnos. Cadrouse en posición de firmes. Saímos así ao exterior do edificio máis a noite. Pimenta ordenou presa. Decateime de que a Salazar lle custaba seguir a que laburar. O señor presidente do Consello de Ministros camiñaba coxeando por a breve avenida.